antes lavadoras non había, e íbamos casi sempre a lavar ao domingo, porque non se iba á terra, e iso. E ás veces íbamos a un regato que había, que apenas había auga, xuntábamos ao mellor 2 ou 3 ali para lavar, non había nin auga para unha. Mollábamos a roupa, algo sacaríamos, e así era así a vida. Non había... Despois tiñamos o río Eo cerca, pero non estábamos máis arriba, o río Eo estaba moi fondo. E claro, para levar a roupa seca, ainda se iba bastante ben, pero para subirla para arriba, a roupa mollada, aquilo era difícil. Por exemplo, unha señora na miña edad, na edad que teño hoxe, xa non podía, daquela era joven, así, iba a miña madre comigo, e eu, miña madre se quadra, botaba un balde, e subíamos ao mellor unhas zapatillas, ou por aí, pero despois a outra roupa tiña que subirla eu, ao mellor non podía de unha vez, e viña á casa, traíla e volvía outra vez, buscala que quedaba. Ben veces, teño ido 2 veces. A escola eu fun toda a vida hasta recreo, á escola. Paraba o maestro na nosa casa e mandábamos á escola hasta recreo, porque despois paraba o maestro na miña casa. E miña madre, mentes eu iba á escola hasta recreo, ela apañaba verdura para o ganado, e despois tiña que subir para facernos a comida, que paraba a maestra na nosa casa, facernos comida a nós e á maestra. E eu iba, tiña que me vir a recreo para ir buscar a comida que miña madre apañara para as vacas, e traíla ao lombo. Iba a escola 2 ou 3 veces, porque podía pouco, que eu iba á escola. E despois á escola xa non volvía. Despois de que comíamos, os meus irmãos, que eu son a máis velha, iban á escola e a min mandábanme cas vacas. E fun cas vacas toda a vida. Feira de Meira, eu tampouco non teño ido máis cá de Meira, pero fun a Ponte Nova unha vez, pero non había comparación. A de Meira tiña muchísima xente, moito ganado, de todo. A da Feira de Meira tiña muchísimo de todo daquela, moito. E viñase de moi lejos, onde vivía eu, que era cerca do río Eo, a Meira, que chai moito, e viñamos e íbamos andando. E traíamos para tiñamos galiñas na casa, e os ovos que poñían as galiñas aforrábamos todos. Bueno, eu non me acordo se aforrábamos todos, pero todos, porque comer nos comíamos. E eu preparaba un cesto que tiña tapa, que xa son moi antigos. Preparaba un cesto e viña a Meira vender os ovos. Eu non nos vendía, eu arreábaos desde ali, porque viña meu padre cedo, que gustaballe comprar así años e ovellas, e viña cedo para vendelos cedo. E despois eu esperaba que viñera meu padre para vender os ovos. E despois vendía, despois eu estaba na feira con o meu padre, hasta que o meu padre ordenaba de sair, e despois tiñamos unha camiñata que Deus me libre, e tiñamos unha bestia, un cabalo, pero o meu padre padecía o corazón e non podía vir, senón que fora no cabalo. E eu iba e levaba un cesto na cabeza, que levara os ovos, e ali levaba cousiñas, levaba a escuadra 1 litro de aceite, 1 quilo de azúcar, non sei que máis, pouco máis.